Ser agora nunha xuntanza que tuvemos con un colectivo de médicos precarias na área sanitaria de Vigo e pudimos constatar unha evidencia: o maltrato sanitario a que a Xunta de Galicia somete ao conxunto da cidadanía galega incide especialmente na área sanitaria de Vigo. O xerente da área sanitaria de Vigo ten ao personal sanitario nunha situación de especial precariedade. Falan os compañeros e as compañeras de coacción a hora de establecer uns horarios de traballo e unhas quendas de traballo que non son consensuadas en ningún momento, falan de imposición, falan de non negociación, falan de non acordo, de non buscar o consenso co colectivo, de impoñer unilateralmente medidas, de poñer e impoñer xornadas abusivas con puntos de traballo en términos anuais que non permiten unha planificación mínima dunha vida digna a nivel laboral e que permitan conciliar a nivel personal. A nivel de conciliación se están denegando e se están retrasando peticións de reducción de xornada ou, para este mesmo grau, previstas xornadas onde se pida excedencia para cuidado de familia. Non se están nestes momentos xa aceptando ese tipo de peticións. Nos pensamos que xa é o máis grave que se pode chegar, é dicir, cando se denega peticións de conciliación ou reduccións de xornada por conciliación. Que clase de sanidade pública, que clase de servicio público está prestando a Xunta de Galicia cando maltrata desta maneira os seus propios funcionarios? Se está excedendo con moito a xornada en cómputo anual, non se están respetando os acordos que había asignados xa desde o ano 2008 e, polo tanto, entendemos que existen razóns máis que sobradas para a folga que neste momento teñen formulados diversos colectivos da sanidade pública. Nos manifestaron, ademais, que o que se pretendía vender como un contrato que pretendía acabar ca precariedade no espacio sanitario é unha verdadeira fraude, que o que está facendo é consolidar a idea dos mozos e mozas que acabaron a súa carreira e a especialidade de que aquí non hai futuro e que, polo tanto, hai que buscar o futuro na profesión sanitaria fora de Galicia. E nós non podemos permitirnos que o noso personal ben formado, o noso personal que coñece ben esta realidade, que coñece ben o seu país, que coñece ben os seus pacientes, vai a salir fora. Tamén esa foi outra das situacións que se denunciaron. A precariedade, a falta de estabilidade no traballo dá lugar a non continuidade asistencial. Se nos plantexa unha forma de traballar que permite non coñecer os pacientes, non facerles un seguimento. Eso é especialmente lesivo porque un bon coñecemento permite atender mellor a poboación. Os pacientes non son números, os pacientes non son códigos de barras, os pacientes son persoas. E os profesionais e as profesionais sanitarias queren atender aos pacientes como se merecen, como persoas. E neste momento a área sanitaria de Vigo e o xerente da área sanitaria de Vigo non está permitindo que se trate os pacientes como a persoas, senón como a números. Os profesionais demandan tempo para poder atenderlos con dignidade, tempo, 10 minutos como mínimo por paciente para que se podan atender con dignidade as súas necesidades. Ben, nada disto está sucedendo. Se están denegando tamén dereitos laborais básicos na área sanitaria de Vigo, particularmente con relación aos días de libre disposición, con relación ás libranzas de gardas, con relación ás propias vacacións. Ben, nós pensamos que así non é posible construir e soster un sistema público de sanidade. É necesario unha reforma estrutural. Desde logo, volvemos a pedir hoxe en día, hoxe volvemos a facelo aquí en Vigo, o reemplazo inmediato, a dimisión inmediata do conselleiro de Sanidade e, desde logo, do xerente da área sanitaria de Vigo, porque non é aceptable as condicións laborais as que están sometendo os conxuntos de traballadores e traballadoras sanitarios desta área particularmente. Ben, isto levaremos ao Parlamento a semana que ven. Temos sesión plenaria martes e mércores e unha das nosas apostas é por unha moción onde se recolla a aceptación dos 5 puntos que formularon os diversos colectivos e que foron os que motivaron a folga. Como saben, en primeiro lugar, adicar o 25% do orzamento de sanidade á atención primaria, que non é a porta de entrada ao sistema, é o sistema mismo, porque é o que produce a sanación no 90% dos casos da xente que acude ás consultas sanitarias. En segundo lugar, o fin da precariedade laboral do conxunto do persoal sanitario, con contratos dignos, con contratos estables e con remuneracións dignas, e sin saltarse os acordos que xa levaban aprobados desde o ano 2008. En terceiro lugar, a creación de verdadeiras ou a recuperación das áreas sanitarias de atención primaria, de áreas de xestión primaria con capacidade funcional de planificación e con capacidade orzamentaria. En definitiva, que se escoite os profesionais e as profesionais que non piden para eles, que piden para todos nós, piden para toda a cidadanía, para que teñamos calidade asistencial nalgo tan básico como é a saúde.